Comenzamos la actividad de control, el punto número 1, sobre la situación procesal ante la justicia da alcaldesa. Ahora mismo el proceso judicial se atopa con una notificación citada como investigada. Acollemos dereito a non declarar por carácter do expediente no seu momento e nos autorizo de dar estes expedientes por ser expedientes do Concello de Moraña. Como abogado se solicitou o seu archivo, así que se traslado a todas as partes imputadas que propuseran a súa proposta. Dende o meu abogado se solicitou o archivo do expediente e estamos a esperar de que se resolva a situación judicial que confiamos no seu archivo. Por outra parte, como está afectando o Concello de Moraña? Pois o Concello de Moraña non está afectando absolutamente en modo algún, porque non se trata de ningún expediente do Concello, nin tuvo participación no Concello, nin tuvo participación pois ningún dos seus dirigentes, como é a miña persoa, que me atopo neste momento como alcaldesa do Concello, nin que participou nese proceso de tramitación de ningún expediente no noso Concello. O punto número 3, que expediente do Concello de Moraña figura na causa investigada? Ningún expediente do Concello de Moraña forma parte desta causa investigada. E, como punto número 4, como foi a tramitación administrativa de cosas realizadas no campo de fútbol? A descoñezo totalmente, que, como ben decía, non son expedientes do Concello de Moraña e non se me aportou toda a documentación relativa aos expedientes que solicitamos dentro do xulgado. Por tanto, esta é a información que podo aportar a día de hoxe e mantemos ese respeto por esos plazos nese proceso judicial e ese respeto por esta presunción de inocencia que creo que todos debemos respetar neste momento. ¿Vale? Por a miña parte, se queredes facer alguna aclaración, unha pregunta ou alguna cousa. Nada máis. Sí, voy a hacer una pequeña intervención, bueno, justificar evidentemente por qué era necesario abordar esta sesión plenaria y también voy a plantear una cuestión máis, en concreto 5 máis. Ben, se excusamos a ausencia de Mariña por motivos laborais. Ben, para o BNG, pois, este pleno extraordinario que convocou a señora alcaldesa do Concello de Moraña, pois, a petición, precisamente, dos concelleiros do BNG e da concellera do Grupo Municipal do BNG, pois, bueno, un signo dentro do que é a normalidade democrática que debe estar encargada dentro da máxima transparencia e da máxima información institucional. E nós consideramos que é algo que do que escaseamos nos últimos anos. Nós, os legítimos representantes do povo de Moraña, da Conferencia Municipal, é lógico que mandemos toda aquela información que lle pode afectar ao noso Concello e ás nosas institucións, e tamén daquela información que poña o nome de Moraña no disparadeiro político, precisamente por cuestións non demasiado boas. Ben, o caso é que no mes de xuño, curiosamente, despois do 26 de marzo, jornada electoral das eleccións municipais, pois coñecíamos a través dos medios de comunicación da investigación ou imputación da alcaldesa de Moraña na denominada Operación Patos, unha suposta trama de corrupción que está sendo investigada pola Xustiza. Desgraciadamente, unha vez máis, o nome de Moraña aparecía nos medios por cuestións das que nos veciños e veciñas de Moraña nos temos que sentir precisamente orgullosos ou orgullosas. E desde logo xa non é a primeira vez que por culpa do Partido Popular sae o nome do noso Concello nos medios. Desde o BNG lamentamos que tanto o Partido Popular como a señora Piñeiro non foron capaces de reunir a toda a corporación municipal precisamente para darnos información de que era o que estaba pasando, precisamente de por qué nesa causa judicial se pasa de ser a señora Piñeiro testigo a ser investigada. Lamentamos tamén que teñamos que enterarnos das imputacións pola prensa e da alcaldesa de Moraña, que é a máxima representante institucional da nosa
localidade. E isto, digo a vostedes, señor Piñeiro, teña por seguro que se nós estivéramos na súa posición, o primeiro que teríamos feito é reunir a toda a corporación municipal, toda a corporación, os concelleiros e concelleiras, para trasladar toda a información, porque entendemos que Moraña e as nosas institucións están por riba de todo, do bo e do malo. É por iso que nos vimos obrigados a demandarlle a convocatoria deste pleno extraordinario que estamos celebrando agora mesmo. E teña tamén por seguro que non pretendemos facerlle un xuicio político paralelo nin un xuicio público. Non é a nosa intención. Si fora esa, estaríamos nos equivocando radicalmente, igual que se ten equivocado o Partido Popular pretendendo en algún tempo facer unha especie de caza pública ao Bloque Nacionalista Galego de Moraña, non hai moito tempo, pero é outra cosa. Simplemente, como xa dixen ao inicio, pretendemos coñecer, ou pretendíamos coñecer algunha información xa nos dou, pouca, pero bueno, a información que seguramente vostede ten sobre o asunto da súa imputación ou investigación dunhas obras que se executaron en Moraña no campo de fútbol do Buelo, e que nos entendemos que vostede estuvo moi da man da empresa e depois o persoal técnico que executou esa obra. Entón entendemos que, ou pensamos que ten máis información. Entenderán que teñamos tamén desconfianza ante o que é unha suposta trama de corrupción, e máis se está o Partido Popular por medio, porque xa de todos xa todos e todas sabemos que é o único partido de toda Europa que está condenado por corrupción. E vostede hoxe tiña a oportunidade para explicarnos e darnos, eu creo que máis información da que nos achegou. É certo que xa houve 4 puntos na que está na petición do pleno que xa contestou. Eu creo que vostede, sobre a tramitación, eu creo que algo máis debería achegarnos. E eu creo que debería tamén achegarnos ou trasladarnos de por que vostede pasou de ser testigo nesta causa judicial e pasa a ser investigada. Habrá unha causa, o xuez determinará por que hai esa causa. Eu creo que tamén debería explicar cando supo da súa imputación ou investigación, cando a citaron en calidade de investigada, a que cree tamén e a que cree que se debe que xa antes das eleccións municipais había xente do Concello de Moraña que se sabía da súa investigación. Curioso. Digo yo, a mí trasladaronme antes das eleccións municipais que vostede iba a ser investigada na operación Patos. A mí sorprendeu-me moitísimo, non entendo nada. Sorprendeu-me moitísimo. Entón, é unha pregunta, vostede a que cree que se debe eso. Creemos que debe explicarnos quen mandou executar as obras que en principio enténdese que estaban fora do proxecto inicial do campo de fútbol, que obras se trataron, e se vostede falou con alguén destas obras a maiores, fora do que era o proxecto inicial do campo de fútbol. E, bueno, toda aquela cuestión, se vostede ten máis que abundar, ainda que xa vexo que se pediu única exclusivamente aos puntos que se plantexaban no escrito de petición do pleno extraordinario. E rematamos, señora Piñeiro, trasladándolle 3 cuestións desde o BNG. A primeira, que efectivamente no BNG creemos na presunción de inocencia e, en consecuencia, nos queremos tamén respetar a súa presunción de inocencia. Porque, senón, primeiro, xa teríamos que estar solicitando a súa dimisión e non é tal petición, non hai tal petición, non respetamos a presunción de inocencia. O que si demandamos é máxima transparencia e máxima información. A segunda é que lle desexamos a maior das sortes no ámbito personal neste proceso judicial que lle afecta a vostede. E a terceira é que, desde logo, se nesta causa na que vostede está sendo investigada tivera consecuencias judiciais por unha sentenza non favorable a vostede, pois, desde logo, sí que nos veríamos obligados a pedir responsabilidades políticas
e desde logo a súa dimisión como alcaldesa de Moraña e como concelleira de Moraña tamén, da Corporación Municipal. Nada máis. Non sei se vostede quere contestar a Bueno, pois nada, para cerrar, como vexo que vostede quere moito, eu non vou negar, eu estou aquí. Bueno, eu creo que isto era no mi turno de intervención, eu non intervén en ningún momento, interrumpín en ningún momento, verdad? E ora quero facer unha serie de reflexións tamén do que vostede me dixo. Como vostede quere moito, eu vexo que vostede ten máis información que min, xa? Pois, bueno, eso tamén está ben. Eu a información que teño é a que dou aquí, con total transparencia non ten que ocultar ninguna información, non ao pleno da corporación, senón aos veciños de Moraña. Por iso, sempre fui moi transparente e toda a xente que me falou ya respondín con total transparencia como estou facendo hoxe aquí e ese día ante os medios de comunicación, que tamén é outra das formas de dirixirse aos veciños de Moraña, porque tamén tiña a opción de non facer ninguna declaración eses días, pero o fixen tamén os saberes xulgados. Sigo dicindo que me acollí a non declarar ese día polo seguinte motivo de que non tiña toda a documentación no meu poder. Por lo tanto, a día de hoxe tampouco a teño. Entón, esa é a única información que teño. A información que tiña o día que fun o xulgado e declarei entre os medios de comunicación e a mesma información que teño hoxe. Vostedes plantexan un pleno con unha serie de preguntas as cales contestei. Eu creo que estou no meu... podo contestar o que eu quero. Non teño que contestar o que vostede irá escoitar. E, polo tanto, como sabes, o que cree moitas das cousas e moitas das preguntas que fixo por que pasei de testigo a investigado, mellor se ten que preguntar a xueza, non a mí, porque eu tampouco sei, porque tampouco me dixeron. E a causa que me plantexan que como cooperadora necesaria por pedir unha subvención, a verdade que produce certa desconfianza, non sei se de feito, pois eu creo que calquer cargo político con responsabilidade ten que traballar polo Concello e solicitar cantas máis subvencións poidan millor, porque os beneficiados van a ser os veciños. E se eu vou a ser unha cooperadora necesaria por pedir unha subvención, eu creo que levo firmados bastantes nestes 8 anos que levo no Concello de Moraña e que me investiguen. Eu estou moi tranquila, non teño ningún problema en que me citaran a investigar porque vou a colaborar coa xusticia en todo momento. De feito, o día que eu teña o expediente nas miñas mans e coñeza todo o proceso, porque non coñezo nin a tramitación que se fixo con estes expedientes, pois voluntariamente declararei e aportarei todo o necesario por si hai algún problema, con ese expediente se esclareza. Por lo tanto, esa é a miña intervención e eu, a verdade, que esas chanchulladas que din que fai o Partido Popular, esa corrupción do Partido Popular, pois xa me empeza a sentir como unha excusa de unha revancha, ou millor, por non asumir tampouco os resultados electorais, ou non sei por que decirle xa, porque dos que estamos aquí sentados, de todos os gobernos do Partido Popular que pasaron por este Concello de Moraña, creo que de ningún membro pode decir absolutamente nada do que estamos debatindo hoxe aquí. Por lo tanto, eu, a verdade, que é un atrevimento moi grande, personal e político, dirixirse a todos os que estamos aquí sentados, pois, con esa acusación tan grave. E moitos dos que estuveron no meu lugar tamén como investigados, pois están archivados tamén. Por lo tanto, e defenderei sempre a justicia, a transparencia e estarei sempre en contra da corrupción. Por lo tanto, eu espero que en breve, eu creo que moi pouco tempo nos vai a quedar por saber esta sentencia final e se aclarará, porque con unha sentencia de justicia é como se aclaran as cousas. Moitas gracias. Sí, última intervención. Ben, eu simplemente vou insistirte, desexamos un moitas sortes, que respetamos a súa presunción de inocencia e que eu non é posible deste goberno municipal. O mellor se pode preguntar aos compañeros a vostede mesmo. tamén. Simplemente dixen unha obviedade e é que o Partido Popular é un partido político que está condenado por corrupción. E non é que eu me estou inventando, simplemente dixen iso. Eu non sei se quere vai a contestar esas outras cuestións que plantexei ou non. Eu acabo de contestar con toda a información que obra no meu poder a día de hoxe. E a respecto
toda... Vostede dixo que nós tiñamos máis información que vostede, eu podo dicir que eu non tiña información ninguna, máis a data que atopamos nos medios de comunicación sorpresivamente. Esa é a que Outra hai das a día de sorpresas hoxe. que lle dixeron foi que antes das eleccións municipais, veciños e veciñas de Moraña me trasladaban a mí que vostede iba a ser investigada nesta causa. Cuestión que a mí, volvo a insistir, me sorprendeu, non sei a vostede se lle sorprende ou non. Non, a estas alturas non, porque cando fui citada de testigo enterei antes pola prensa que a miña citación. Esa é a tristeza destes procesos e, por lo tanto, usted ten moi fácil. Pregúntelle a esa persona onde sale esa Non, información. estou preguntando a vostede, No, non lle teño una que preguntar, estou preguntando a vostede que a través de Moraña. E sabe, como sabe pasou, pois oye, non sei quen aporta ese tipo de información antes da campaña electoral. Non foi citada en campaña electoral. Vale. E que non se pode decir que era.